de edade, de tradición, de biografía que convivimos no grupo parlamentario. Nese sentido, o grupo vai ter a representación do grupo vai ter a voceiría do grupo vai ter 4 persoas, no? Eu mesmo, Antón Sánchez, Carmen Santos, que xa eran viceportavoces, e se incorpora Luca Chao como viceportavoz na tarefa de comunicación, de relación cos medios e de comunicación en xeral. A partir de agora, a estrutura do grupo será a seguinte, como novedades, digo, porque as tarefas que se facían antes continúan. Eu vou ser o portavoz institucional do grupo, o voceiro institucional do grupo, por tanto, irei a xunta de portavoces, farei esa tarefa institucional. Antón Sánchez vai ser o azote de Feijóo. Antón Sánchez vai asumir as tarefas de control de goberno, e Luca Chao, a partir de xa, é a persoa que vai levar a comunicación, a interlocución con vos, cos medios, pero máis alá de iso, a interlocución, a comunicación ca sociedade galega, co país. Nome novo, Grupo Común da Esquerda, portavocía, voceiría coral e plural, incorporando todas as sensibilidades, todas as biografías, todas as edades que convivimos no grupo parlamentario, todo eso ao servizo das iniciativas políticas, das prioridades que xa estaban no traballo que facíamos nas diferentes comisións no Parlamento, pero que queremos darlle máis forza. Entramos dentro dun ano decisivo, quedan, non se sabe, 10 meses de legislatura, por lo tanto, nos queremos reforzar cal é as nosas prioridades que imos levar ao Parlamento.